vir esta rolda de prensa nunha xornada que é máis completa do habitual, porque vimos de celebrar esta xunta de goberno, logo teremos o pleno e os actos centrais do 8M a 1 da tarde. E esta semana na xunta de goberno que vimos de celebrar mobilizamos 1,2 millóns de euros para infraestructuras deportivas, investimentos en concellos e medio natural. O detalle, 300.000 euros ao abeiro do Plan Máis Provincia para 3 concellos, 330.000 para a mellora de infraestructuras deportivas en 2 concellos, 350.000 para o apoio a cofrarías e agrupacións de mariscadoras e outros 350.000 para apoiar as cooperativas agrogandeiras. E hoxe vou a comenzar no que se refire aos recursos do Plan Máis Provincia, porque esta semana aprobamos 300.000 euros para os concellos de Mos, Oia e Salceda de Caselas. O detalle, estes 300.000 se traducen en preto de 80.000 euros para Oia, o abeiro da liña 1, a de investimentos para as obras de reforma da contorna urbana do mercado de abastos. Ademais, é este un proxecto que completa cunha achega de 180.000 euros da Xunta de Galicia. O abeiro da liña 2, gasto corrente, 90.000 euros para Mos, para o servizo de roza, limpeza de cunetas e marxes de camiños municipais, e o abeiro da liña 3, a de activación de emprego, aquí son 130.000 euros para o Concello de Salceda de Caselas, que lle vai permitir contratar a 7 persoas desempregadas. Así que avanzamos unha semana máis no reparto do plan de obras máis alto da historia desta Diputación, dotado con 48,2 millóns de euros e donde xa distribuímos cerca de 9,5 millóns de euros. E pasamos a un clásico xa desta Xunta de Goberno que ten que ver con deportes, en concreto con infraestructuras deportivas, porque aprobamos achegas por valor de 330.000 euros para Cangas e Fornelos de Montes, o abeiro do segundo Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas. Xa, ao longo desta semana, tanto os deputados Jorge Cubela como María Ramallo fixeron sendas visitas a esas instalacións onde se van a realizar estas mellores e anunciaron estes investimentos, pero eu sí recordar que son 85.000 euros para o caso de Fornelos de Montes, que lle vai a permitir mellorar a pista multideporte e a piscina municipal, e 245.000 euros para que Cangas tamén actúe na piscina municipal. Un plan, o de infraestructuras deportivas, dotado no ano 25 con 8 millóns de euros, o doble que o ano pasado, o ano 2024. E agora abrimos capítulo de medio ambiente, porque falamos de 2 liñas de axudas dotadas con 700.000 euros en total, 200.000 euros máis que o ano 2024, e son para cofrarías e cooperativas agrogandeiras. E destas liñas xa adiantei cales son as liñas básicas que todos os beneficiarios se poden acoller, e fíxeno en Lalín no que se refire ás agrogandeiras e onte en Baiona no pertencente no que se refire ás cofrarías. Pero teño que decir, xa para falar máis ao detalle das dúas, falamos de 350.000 euros para que cofrarías de pescadores, Federación de Cofrarías e agrupacións de mariscadoras afronten investimentos e gasto corrente. Aquí hai unha suba do 40% en canto ao que se refire ao ano 2024. De 250.000 euros pasamos a 350.000, o cal é unha mostra do noso apoio ao sector do mar. De 75.000 euros de investimento do 24 pasamos a 150.000. Doblamos os recursos destinados a investimentos. E para gasto corrente, de 175.000 nos vamos aos 200.000. E se dá a circunstancia que por segundo ano consecutivo, isto era unha reivindicación que nos fixo o ano pasado o sector, deses moitos encontros que fixemos cos mesmos, de que sigamos podendo habilitar recursos para afrontar o gasto corrente. E no caso das cooperativas agrogandeiras, falamos de outros 350.000 euros para actuacións destinadas á recuperación e á posta en valor dos recursos agrarios. Aquí tamén se incrementan nun 40%, dos 250.000 pasan aos 350.000. E lles vai a permitir realizar investimentos para mellorar os servicios que prestan, mellorar a comercialización, transformación e valorización das producións, a formación técnica e o asesoramento para proxectos de investigación e innovación, así como tamén lles vai a permitir facer inversións para o que é o uso das novas tecnoloxías e as enerxías renovables. O sector primario é un sector moi importante
na provincia, un dos principais motores económicos de Pontevedra, e non por iso está menos suxeito aos ciclos económicos e naturais. Por iso estamos ao seu carón para a modernización do seu tecido productivo para que poidan seguir gañando en competitividade. E agora, entrando xa nos asuntos de fora do orde do día, evidentemente, hoxe toca poñer o foco no Día Internacional das Mulleres. Hoxe, ás 13 horas, terá lugar no Pazo Provincial o acto central para conmemorar o 8 de marzo, un acto no que o Club Poio Pescamar de Fútbol Sala será un cargado de ler o manifesto institucional, o fará a súa presidenta, que estará acompañada tamén da Internacional Área de Paz, así como o resto do equipo, o staff e o equipo directivo. E completaremos a actuación a cargo do Alba Troiteiro e Macarena Montesinos, que afondarán na procura do equilibrio, na liña do lema que temos escollido este ano, malabares atacando. E é un día no que vamos a celebrar unha actividade, pero que englóbase dentro das case 20 actividades que vamos a realizar ao longo deste mes de marzo. Este mes donde conmemoramos, xa digo, o Día Internacional das Mulleres e donde reivindicamos a necesidade dunha corresponsabilidade real. Nós queremos que as mulleres non teñan que facer malabares para precisamente conciliar a vida laboral, personal e familiar. E como vos anunciei a semana pasada, imos a celebrar un pleno extraordinario crucial para os investimentos da provincia, porque o pleno que aprobará, grazas á maioría que ten o equipo de goberno e que lle dá estabilidade á Diputación, dúas cuestións. A primeira delas, o aumento do orzamento do Plan Provincia Extraordinaria, o Plan Extra. Dos 35 millóns, nos imos ir aos case 38 millóns, unha modificación de crédito de 2,7 millóns de euros. E, por outra banda, como consecuencia deste incremento, imos aprobar todos os proxectos estratéxicos dos 59 concellos de menos de 50.000 habitantes. Todos os concellos, independentemente do lugar e da cor política, van a verse beneficiados con este financiamento. E xa dixemos no seu momento que isto non son só os 38 millóns de euros da parte de aportación municipal, a aportación da Deputación, senón que aquí hai unha parte de cofinanciamento, o cal vai a levar que se mobilicen case 60 millóns de euros e que poden ser cofinanciados ao 100% pola Diputación, toda vez que está aberto o prazo, por exemplo, para realizar as solicitudes do Máis Provincia e poden introducir a financiación necesaria e un Máis Provincia que nas bases introducía unha novidade con respecto aos outros anos, porque nunca houbera que o feito de irse a financiacións a 2 anos. E agora o que vou é a darvos a distribución por comarcas. Estamos a falar que 7,2 millóns de euros para 10 concellos de Condado Paradanta, se incluímos aquí a Salceda de Caselas, case 10,3 millóns de euros para os 8 concellos do Baixo Miño e Valmiñor, 6,3 millóns para os 6 concellos da área de Vigo, preto de 5 millóns de euros para os 4 da comarca do Morrazo, 5,5 nos 7 concellos da contorna de Pontevedra, preto de 14 millóns de euros en 9 concellos da comarca do Salnés, 1,7 millóns de euros nos 2 concellos da comarca de Deza, Tabeirós, Terra de Montes e 5,8 millóns de euros nos 6 concellos da comarca do Deza. Deste xeito, o Plan Extra, por importes e obxectivos, será unha panca de transformación que vai a marcar un punto de inflexión neste mandato municipal en todo o territorio, sen precedentes e sen excepcións de ningún tipo. Por iso que esta boa acollida que está a ter entre todos os alcaldes de todas as cores políticas, espero e desexo que teña o seu reflexo neste pleno e que salga aprobado por unanimidade, pero en todo caso dependerá de nacionalistas e socialistas. E como último apunte, só apuntarlles que a vindeira semana a Deputación tenderá novamente pontes con Xapón, nunha viaxe institucional que protagonizarei eu mesmo acompañado do deputado Javier Tourís, que é o responsable da acción comunitaria, pero tamén de Finca Areiro, un referente en moitos temas, pero principalmente da Camelia. E aquí o que ten como obxectivo é asistir ao Congreso Internacional da Camelia en Toquio e irmandarnos con un país que compartimos
a devoción da flor das Rías Baixas, da camelia. E falamos dun congreso que se vai a celebrar entre os días 9 e 13 de marzo, aínda que a participación de nosos dous será de menos días, e desta vez a illa Camelia de Oxima será protagonista como subsede. É nunha cita na que o Pazo de Rubianes de Vilagarcía vai a renovar a súa certificación como Xardín de Excelencia Internacional da Camelia, concedida hai 10 anos, alá no ano 2014. Pero, ademais, o persoal de Areeiro que se vai a desplazar ali vai a participar nunha presentación do Plan Estratéxico do TEE, da súa evolución na composición e tamén nas novidades en canto ao combate de pragas. Vai a tamén dar mostra da incorporación dos novos enclaves á Ruta da Camelia, así como manter reunións con organismos nacionais e internacionais nos que participamos. En fin, que poremos aínda máis as Rías Baixas no mapa grazas a unha flor que non só maravilla, senón que tamén nos abre as portas a nivel internacional. Eu, pola miña parte, era o que vos tiña ben a trasladar, e se tedes algunha pregunta que formular, pois estamos a vosa disposición. A verdade... Sí, unha pregunta, sí. Bueno, sorprende que xustamente ora haxa unha alerta, cando aquí houbo 8 anos de goberno do PSOE e do Bloque Nacionalista, onde o Cesario era tamén un dos pesos pesados desta Diputación e nunca nada fixeron ao respecto deses museos, pero sí, cando saliron os fondos europeos, un simple documento que enviaron lles permitiu obter unha financiación, un compromiso de 3 millóns de euros. E cando chegamos aquí, nos atopamos que non había nin proxecto básico. Desde o primeiro momento xa trasladamos que corríamos o serio risco de perder os 3 millóns de euros. Se pode recoller en entrevistas feitas polo vicepresidente e incluso por min mesmo, non? Por lo tanto, aquí o que fixemos foi impulsar esta actuación. Rematamos o proxecto básico, contratamos a múltiples asistencias técnicas e agora o que temos é un proxecto moi definido que lle temos que pedir permiso a Patrimonio. E agora si hai, insisto, ganas de avanzar, porque hasta agora os feitos me remito non os houve. Isto, xa digo, vimos eu veño a tamén abrir unha reflexión con respecto ao que vimos constatando co Concello de Pontevedra naqueles proxectos que encabeza a Diputación e que van da man do vicepresidente Rafa Domínguez. E nesto, eu teño que dicir que o Concello de Pontevedra ten que elexir entre ser un paralizador ou un facilitador. Eu espero e desexo que se decline máis pola segunda opción de ser un facilitador. Non, se non executamos, non vamos a dar executado no prazo no que viña condicionado, se non hai unha prórroga moi longa, esa subvención. Eu dixemos desde o primeiro momento, porque cando chegamos aquí, con esa documentación é imposible. Se hai un proxecto maduro, pechado, se o tuviéramos cando chegamos, pois outro galo cantaría. Moi ben. Pois mira, pois o do japonés...